Vamos poñer o tweet de aviso para que todo o mundo poida entrar. Tamén polo Discord, pois alguén quere vir. E aquí aparecemos nos cadro á esquerda. Bueno, benvidos a todos os espectadores que xa comezarán a entrar. Por suposto, grazas a todos os xogadores da comunidade das Irmandades do Dado. Hoxe imos xogar a Fiasco, un xogo moi sinxeliño de xente impulsiva e ambiciosa a que non sempre lle saben ben as cousas. A comparativa sempre se tira disto. É como as películas dos irmáns Coen, tipo Fargo, que máis despois de ler, ese tipo de historias. Hoxe contamos para xogar connosco con Itsumo. Boa noite, Itsumo. Boa noite. Temos a Lacenia, que xa escolleu o seu nome, Fray Federico. E temos tamén a Luís, Fray Perico. Boa noite. Como dicía, a invitación que imos xogar hoxe trátase dunha traducción ao galego con unha pequena adaptación da habitación chamada La Abadía del Crimen. De paso que facía a traducción ao galego, pois a verdade é que tirei bastantes das referencias á película do Nome da Rosa, porque non a vin. Engadiu algunhas outras ao Mosteiro de Sobrado, que nos pillo un pouco máis a mal. Así que dai ben o nome de Fiasco dos Monxes. Vamos a explicar brevemente como funciona Fiasco. Fiasco divídese en dous actos. Vale? Primeiro tenemos definiremos as personaxes lanzando uns dados e escollendo as relacións que, como vemos xa na pantalla, verá entre as personaxes. Nas relacións definiremos necesidades ou localizaciones ou obxectos que señan relevantes. Desta forma trazaremos como a situación inicial. Comezaremos logo co primeiro acto, no que sucederán unha serie de pequenas escenas que iremos definindo cada un de nós. Vale, por exemplo, quero unha escena pois con Fray Frey que vamos a estar falando polo xardín sobre que Fray Federico ronca demasiado e non me deixa dormir, vale? Falamos aí, que sempre fala, a mí xa me parece, non sei que, etc. Vale? E decidiremos se esa escena sae ben ou mal. Que decidirá iso? As persoas que non estean nese momento participando na escena. Por exemplo, neste caso, pois Federico e Perico, e por suposto toda a xente que nos estea a ver, que queira comentar polo chat, pode tamén participar, vale? Cando queremos que a escena salga ben, como son eu a que propón, para min, votamos por darlle un dado branco. Se queremos que a escena salga mal para min, votamos por dado negro. Vale? Aquí na pantalla iremos asignando os dados, vale, a cada un de nós. No primeiro acto, o dado que me dades eu reboto para outra persoa. No segundo acto, o dado que me dedes queda comigo. E para que valen os dados cos que se quedan as persoas? Entre o acto 1 e o acto 2 temos o declive. Rolaremos eses dados asignados e escolleremos pequenos novos desenvolvementos na trama que acelerarán e precipitarán as consecuencias. E despois do segundo acto teremos a conclusión na que rolaremos os dados que ten cada un e iso determinará se acaba ben para nós ou acaba mal para nós. Así que, en resumo, primeiro definir as relacións, acto 1, sucesión de escenas, declive con novos acontecementos, acto 2, escenas de novo, e a conclusión para ver como rematan cada un de nós. Algúnha dúbida aos meus xogadores? No, creo que parece sinxelo. Luís, móvese un pouco acá. Iremos vendo. Eu creo que se pode ver sobre a marcha. En calquera momento, por suposto, podedes preguntar, vale? Entón, como dicía, o primeiro paso é rolar os dados e asignar as relacións, vale? Temos aquí esta páxina na que tenemos aquí os dados. Voulle dar a rolar. E como vemos xa cambiar. Vale? Entón, usando os números que aparecen nestes dados, temos que ir fixando as relacións nestas outras tarxetas. Vou comezar eu, vale? Entón, primeiro vamos a facer relacións e despois dunha segunda parte necesidades, localizacións e obxectos. Polo de agora, somente as relacións, as tarxetiñas de arriba. Por exemplo, vou definir a relación entre Itsumo e Lacenia. Por que non? Así que pincho aquí na categoría, porque cada relación ten unha categoría xeral, un detalle. Sí, coméntame. O sea, nos podemos entrar nesa pantalla? Non. Xa vedela por a miña pantalla. Vou manexar eu a pantalla que máis sinxelo para todos, non tedes que andar cambiando de... Parece vos? Vale. Entón, vou escoller a relación entre Itsumo e Lacenia. Como digo, primeiro escolle a categoría xeral e logo outra persoa ou eu mesmo, porque vamos ir rotando, escollerá o particular. Vale? Así que podo escoller entre un destas 6 grandes categorías.
Podo poñerles unha relación de familia, de amizade, de pecado, das funcións dentro da abadía, ou do seu pasado ou de problemas. Outra Oi, pregunta. por favor. Esto todos son seleccións túas, non? Encántame o de tarados mentais. Relación, tarados mentais. Esa venda É da habitación complicado. original. Algunhas, Suso. ya se digo, ao traducir, algunhas quita adapteinas. Esa viña xa da habitación original. Suso, unha pregunta Conta. máis. Sí, claro. Eu non, o sea, o que estou vendo é moi pequeno. Sí, non ledes ben. Como podo facer para ampliálo? Porque, o sea, beso a pantalla dentro da miña pantalla. Vale, o resto ve de la grande. Sí, O eu teño suficientemente pantalla grande. completa. Eu teño pantalla completa, o leo todo. Vale, pois facemos unha cosa, Itsubo. Cando te toques coller a ti, leoche eu o que pon na pantalla, vale? Pero eso, haberá algunha maneira de poñela grande, non? Se faz doble clic, faz pantalla completa o que Vale, o está vídeo. ok, sí, tes razón. Era iso. Vale, non vira que estaba esa opción. Ben, xa está, feito. Perfecto, logo. Vale, pois, como digo, vou escoller unha destas 6 grandes categorías. Para escollela, teño que coller un dado que haxa aquí. Por exemplo, polo de agora, vounos xuntar, a ver se me deixa. Vale, non. Bueno, hai uns, 2, 3, 4, 5, pero non temos ningún 6. Mira que sinxelo. Entón, non vou poder coller nada da categoría problemas. Non podo coller a categoría problemas, porque non hai ningún 6. Entendedes? Entón, unha cosa que me gusta facer é comezar polo que hai máis. Parece que hai varios 5. Así que vou coller un 5. Vou apartar o 5 para aquí, vale? Ese dado está gastado e defino que a categoría é pasado. Entre Itsumo e la Celia, a categoría pasado. Vale? Agora, outra persoa pode entrar e coller o detalle dentro de pasado exactamente cal desas 6. Vale? Ou pode definir o resto de categorías. E vamos a facer así, rotando. Vou seguir a orde que teño aquí na pantalla, así que o seguinte é Itsumo. Como digo, podes coller a categoría de algunhas das outras relacións ou definir o detalle desa outra. Que che apetece facer? Pois, unha relación entre eu e... Ten que seguir a orde, o sea, non podo ser, ten que ser eu con la Tenia ou podes coller a Suso, por exemplo. Non, conmigo non ten relación. Estamos como se fóramos nun circuliño. Podes definir a túa categoría de relación con Luis ou definir o detalle con la Celia, que xa está fixado en pasado. Pois vamos con Luis. Con Luis, vale. Pois de amizade. Temos algún 2? Sí, temos algún 2. Vou apartar aquí. Isto non importa, poño carón do meu nome, pero isto non é importante agora, vale? E poñemos aquí amizade. Perfecto. Pois a seguinte é la Celia. Vale, pois eu vou a definir o pasado con Itsumo. Moi ben. Temos estas 6 posibilidades. Vamos a ver que números hai. Penso que hai de todo, verdade? Sí. Temos 1, 2, 3, 4 e 5. Non hai 6, como antes. Bueno, claro. Eu vou te dicir, vou tirar un dado, pero como está os 6... Os dados xa están tirados. Agora tens que gastar os números. Vale, a ver, pois... claro, como non hai 6 non podemos ser mendigos. No. Claro, Bueno, ten sentido. Minto, é verdade. O último dado de todos que usemos é un dado comodín, co cal podría gastarse para ese 6. Seguro que nos ven logo. Vale, a ver, pois creo que vamos a ter antecedentes penais. Vale. Logo definimos exactamente. Así me gusta, poniendo fácil. Fray Perico, Luis, contanos. Vale, pois... Vou apartar o 4, que non vou apartar. Aquí está. Aí fora. Vale. Sería... Podes definir entre Luis e Itsumo. Con Itsumo ou... Non, a relación contigo. Vale, aquí. Vale, pois... Funcións. Moi ben. Non podemos ser abade, moi mal. Un 4, sí. Perfecto.
Vale, toca a mí outra vez, de volta. Eu veño Pois- nun segundiño. Moi ben. Tamén vou facer o detalle entre Luís e Itsumo. A ver, que opcións temos? Ainda hai uns, douses, treses... queda alguén de algún 4. Vale, perfecto. Pois agora aquí. Creo que o 2 ten chicha. Amigos en público e inimigos en privado. Eso pode estar ben. Vamos a ver que pasa. E aparto un 2. Por aquí fora. Vale. Tócache, Itsumo. Pois con la tenia. Vale. Non. Quen? Ti xa estás enteiro con la tenia. Es un Ah, sí. test antecedentes penais. Vale, pois entonces me queda con... Podes definir o detalle entre Luís e máis eu ou a categoría entre eu máis la Celia que ainda non ten nada definido. Pois entre Luís e máis ti. Vale. Pois San Cristán e Novizo. Fantástico. Temos un 3 ainda, verdade? Sí. Bueno. Pois la Celia, tócache. Vale, Cantado. pois o que queda. Sí, o que queda, Efectivamente. Xuso. Dalle. Que dados quedan? Vale, quédanos un, 5, 5, un e un 4. Hai un 2. Un 2, 4, 5. Non hai 3, non hai pecado ni problemas. Vale. A ver. Era a relación entre ti máis Fray Perico, non? Te ti máis eu. Entre ti máis eu, ok. Espera. A ver, pois... Un... Vale. Volvo un. Por aquí fora. Toca a ti agora, Luís. Definir o detalle entre... Somos Sacristán e Novizo. Vale. Tes estas opcións. Os dados que quedan, 1, 2, 4 e 5. 1, 2, 4 e 5. 1, 2, 4 e 5. Relación entre, perdón? Entre la Cenia, Fray Federico, perdón, e máis eu. Pois paecillo. Non había dous, isto. Sí, quedaba un, perdón. Acabo de decir. Vale, fantástico. Pois as racións quedan fichadas desta forma. Temos a relación de pais e fillos, Sacristán e Novizo, amigos en público e inimigos en privado, e aquí dous que comparten antecedentes penais. Vale? Pero estas relacións todas teñen digamos, algo importante nesa relación, vale? Que pode ser unha necesidade, unha ubicación ou un obxecto. En xeral, recoméndase que haxa dúas necesidades, vale? De forma que todo o mundo participe dunha necesidade. Por exemplo, se a necesidade está entre Luís e Xurxo, a outra debería estar entre Itsumo e la Cenia. Se unha delas está entre Luís e Itsumo, que a outra estea entre Xurxo e la Cenia. E das outras dous, que unha sexa localización e outra obxecto, vale? Vamos, que todos compartamos cousas. Exactamente. Sí. Por non comezar eu, quere comezar alguén? Non, dalle. Doñeu, vale, pois... Mira, pois vou fixar a necesidade entre Luís e Itsumo. Pero mira, como aquí os datos que quedan están un pouco limitados, vou rolarle de novo, a ver se temos algo máis interesante, vale? 1, 2... Mira, xa sei 6. Venga, que non tiñamos 6 antes. Deixo así, parece vos? Sí. Vale. Venga, 1, 2 e 6. Vale, pois necesidade. Temos perderte, gañar respecto, evitar... E a necesidade compartida para os dous. Exactamente, a necesidade da relación. Logo se verá como se interpreta. Pode que sexa somente un dos dous que o ten, ou as dúas persoas, ou iso xa logo como queiramos nós. Claro, o sea, gañar respeto sería gañar respeto, quere gañar un respeto do outro.
ou os dous de outra terceira persoa, iso xa logo interprétase tan libremente como se queira. Pois como temos varios 6, vou coller aquí a categoría 6, evitar. Marcho un 6 para aquí para fora. Pois seguimos para baixo, Itsubo. Tes 1, 2, 4 e 6. E podes fixar ou a outra necesidade, que ten que estar entre Xurxo e la Celia, ou nas outras relacións, unha localización ou non. Sí, esa, a necesidade de tres usos la temia. Perfecto. Contanos. Pois vamos a utilizar un 6. Vale, evitar, entón. Sí, evitar. Perfecto. Pois gastamos outros 6 para aquí. Quedan 1, 2, 4 e 6. La Cenia. Podes concretar as necesidades ou definir unha localización dun lado ou no sector outro. Como a localización exactamente que non é significa. unha necesidade. Perdón. Hai unha necesidade na relación entre Luis e Itsumo e outra na relación entre Xurxo e la Celia. E quedan dúas necesidades por definir un detalle máis. Claro, é que dixeches Xurxo e Luis, localización, é que me queden aí porque claro, entre Xurxo e Luis pode haber unha localización ou un obxecto. Xa non vai haber máis necesidades na mesa. Ya. Entre la Celia e Itsumo, pois a localización ou o obxecto tamén. Unha para cada lado. Vale? Vale. Ou podes definir o detalle das necesidades que xa están fixas. Sí. Vale. Entre Xurxo e Luis o obxecto. Moi ben. Pois tiñamos que era 1, 2, 4 e 6 todavía. Sí. Emocionais, valientes, armas ou útiles. Ok. Útiles. Perfecto. Pois movemos outros 6. Xa non quedan 6. Quedan 1, 2 e 4. Luis. Vale. Unha das relacións. Das necesidades, dis? Sí, unha das necesidades. Entre Xurxo e la Cenia. Vale. 1, 2, 4 e 6. O asasinato. Ou, por suposto, un, Ou o 4. O 4. Pois xa non queda 4. Solamente queda 1 e 2. E volve para min. Vale, pois vou definir a localización entón nesta outra relación. Queda 1, 2 e 4. 1, 2 e 4. Pois mira, xa que tantos uns, zonas públicas. E apartamos un dos uns. Moi ben. Sumo. Pois non sei que me queda. Pois quedanche uns e 2 para definir os detalles da localización, do útil ou de outra necesidade. Sí, pois útiles entre Luis e Suso. Moi ben. Lapa de aceite ou caxato? Caxato. E apartamos o 2. Non sei que para que pode servir iso, pero bueno. Pois xa veremos. Pero ten que ver coa relación de San Cristán e Novizo. Se cadra un caxato especial que se usa na misa ou algo así. Me zurraba co caxato. O que lle golpea. Veremos. Vale. Pois, la Cenia. Quedache, que? Uns. Quédame uns, non me queda nada máis. Son de aquí ou de aquí. Pensa que o derradeiro dado que vais para Luis é un dado comodín. Entón, se queres ver as opcións para ver cal queres gastar ou en cal queres deixar o comodín. Sí, por favor. Vale, pois na necesidade sería isto. Vale? Vale. Na localización sería isto. Della capela. Vale. Perfecto. Xa só queda o dado comodín para ti, Luis. Escollo o que queiras. Outra vez, evitar. Pois... un voraz incendio no mosteiro. Home, así seguimos o argumento de... Moi fiel. Vale, fantástico. Pois agora de que devolvo os dados para aquí.
se pilla aquí. Aí. Vale. Perfecto. Vale, agora tócanos mirar un pouco o que definimos na mesa, asignar un pouco pois, os detalles. Por exemplo, entre Luís e Maiseu hai unha relación de sacristán e novizo. Quen é o sacristán dos dous? Luís. Queres selo ti? Queres que o sexa eu? Tú novizo. Eu novizo. Vale. E sabemos que na relación hai un caxato que ten importancia. Iso non temos por que definirlo agora, podemos esperar a ver como aparece na trama, pero temos presente que de alguna forma ese caxato é importante para a relación. Vale? Tamén podemos ir pensando os nomes. Vexo que todos de vos xa ustedes. Queres que vos lo poña aquí? Ou queres cambiarlo agora que sabes un pouco como vai o xogo? Non, o meu queda. O meu vale, ben. Rico. Ou queredes el Frai, un monxe emigrado de Castela que veu para o mosteiro, cero problemas. Frei está ben, Frei está ben. Non, Frei está ben. Non me di de conta, cando puxen Era, é o nome en castelán ese. E aquí sería Frei. era unha, fíxome gracia, era unha referencia a Frei e o de Futurama. Ah, Frei. pois eu Frei... Dale un nome. Grinch. Frei Casper. Grinch. É que teño as películas diante. A ver, un pouco máis medieval. Frei Ramiro, que nome tamén de... Frei, sí, daquela época. Fantástico. Vale, pois entre Ramiro e Federico, pai e fillo, que? Iso sí que podes fixar xa. Que Ramiro son eu. Sí. Estaré pensando. Pero... Vale. Pois tanto me ten, Federico. Que prefires ser? Me dá igual. Eu... Tanto monta que monta tanto. Pois mira, xa que eu son o novizo da relación co sacristán, pois podes ser tío pai. Que che parece? Pareceme ben. Vale, Pareceme ben, fillo, pareceme ben. Vale, das outras relacións, hai algo máis que queramos definir agora? Antecedentes penais. Pode ir saindo máis adiante, pero se queres falalo xa agora... Non, como queréis. Pois mira, íbalo definindo máis adiante, se queredes. Comezamos xa coas pequenas escenas, vale? Como digo, vai rotando o foco, vale? Por exemplo, primeiro comezarei eu para dar un pouco de exemplo, logo pasemos con Itsum, etc. Entón, no teu turno, durante o acto 1 imos facer dúas roldas, dicir, que vai pasar por cada un de vos dúas veces. Podes facer unha cousa, podes dicir, mira, esta é a escena, entón, as persoas que non estén involucradas, e a xente desde casa polo Twitch, pode decidir se quere dar dado blanco, que dicir, a escena vai salir ben para min, ou negro vai ser ben para min, ou pode decidir eu, vale, quero unha escena que remate con dado blanco, é dicir, que saiga ben, e vos decidides cal vai ser a escena. É dicir, eu escollo o resultado e vos propoñedes a escena. Neste caso vou comezar propoñendo eu a escena e vos decides o resultado, pero que se vedes que hai as dúas opcións, vale? Para usar en calquer momento. Mais ou menos enténdese? Sí. Vale. Pois, xa que temos aí o misterio, vou comezar poñendo unha escena na que estea a Frei Ramiro e Frei Perico, vale? Que sea despois da misa, vale? Eu estive pois axudando, a verdade que non sei o que fai un novizo, pero vou supoñer que estivo recollendo un pouquiño mentres Perico daba a misa, e vexo ao rematar que o caxato que leva trato con moito cuidado. Eu voulle preguntar por el, vale? Desculpe, Frai Perico, pero penso que aínda nos meus estudos non cheguei a parte. Este caxato hai que tratalo con moito cuidado, polo que vexo. Onde o guardamos? Frei Ramiro, déixeme min do caxato. Vostede non se ten que preocupar. Xa me encargo eu. Dedíquese ás cousas do seu traballo, por favor. Por suposto, pero
penso que na miña labor como novizo farei un favor a esta abadía se eu aprendese todo o posible. Sinto teño importunado coa miña pregunta. Era por axudarlle en todas as labores que pudesen ser. Eu non pretendía que yo limpe antes de que o leve vostede. Deixe, dedíquese a pelar unhas patacas. Eu xa teño que dedicarme ás miñas tarefas, por favor. Claro, por suposto, eu entendo que somente vostede ten acceso a este caxato, non? Ou algo xa dos freires que cando son máis parte da abadía, porque eu aínda non. Este caxato representa varias cousas. Entre elas representa a forza que nos dá o poder que nos dá Deus para poder seguir no día a día. Entón, bueno, se queres, deixocho, pero traemo en 5 minutos, máis non o deberías ter. Eu teño que ter conta del e estar pendente del durante todo o meu día. Claro. Este é un momento para que sumo de la feria me digades se queredes que remate a escena con dado branco, é dicir, que acabe ben para min, ou con dado negro, mal para min. Está desempates, o sea... Tedes que escollir vos dous. Como queres que saia a escena para min? Queres que acabe ben ou que acabe mal para min? El que saia mal para Fray Perico. Non, tedes que dicir se saia ben ou mal para min. Claro, a escena é miña. dado negro. Ojo, que ahora mesmo está bien, entón. Caeseche ou rompes. Vale. Desculpade. Tranquilo. Vale, pois moitísimas gracias, Frei Perico. Para min toda unha honra poder examinar e participar da vida desta abadía desde que cheguei. Estou moi emocionado. Agradezo moitísimo a confianza que ten depositada en min. Mentres falo así un montón de desculpas, Frei Perico xa está farto, afastas un pouquiño. Entón quedou co caxato, que o apoio no altar para examinalo. Vexo que ten unha pequena, unha serpe pequeniña dun dos lados, e cando xiro así, rompolle un pouco a cabeciña da serpe. Miro así, vexo que non se decatou, poñe un pouco de cuspe, a ver se pega, máis ou menos parece que aguanta, e digolle, vale, moitísimas grazas, deixolle aí o caxato no altar xa, vale? Moitísimas gracias, vou para a cociña, a ver se precisan a miña axuda. Adeus. E marcho correndo da igrexa, da capela. Vale? Entón, ata aquí a miña escena, rematou conmigo en certos problemas, entón é un dado negro. E como estamos no primeiro acto, ese dado rebótase. Entón eu decido para quen vai. Entón, iso aprovecha que subo xa ausente e vou mandar a ele. Vale? En xeral, para que a vosa personaxe teña un arco positivo ao longo de toda a partida, interesavos ter moitos dados da mesma cor. Se tedes dados equilibrados, vai ir mal a vosa personaxe. Se tedes moitos negros ou moitos brancos, vai ir ben. E aparte, ter moitos dados negros ou brancos tamén fará que sexades os que escolledes o que acontece durante o declive entre o acto 1 e o acto 2. Vale? Pois sigamos entón. Xa que non está hecho, voimos saltalo polo de agora. Tocaría a ti la ceña. Queres propoñer a escena ou escoller como remata? Escoller como remata. Pois, tú que opinas, Luis? Eu penso que podemos dicir que lle remate ben a escena. Bueno, por variar, sí. Vale. A ver, que pasou na miña ausencia? Vale, pois eu levei un dado negro que rebotei para ti, xa que non estabas. Entón, saltamosche e vai la serie escolleu o resultado, que era unha escena que saia, como dixetes, ben, non? Decidiches que vai a sair ben. Nos decimos que sae ben. E ti non sei, proposaste. vos decidichedes. Sí, certo. Falei con Luis. Ela quería decidir a escena, Claro. Entón, perdón, decidir o final, non a escena. Vaya cacao teño, vale. Como queres que remate logo? Ben ou mal? Agora estou perdida. Vale, non, a ver, penso que vería eu. Claro, o sea, eu dixen decidir o final. Para Surso. Vale, non, bien meu. Ela quere escoller o final. Como queres que acabe? De maravela. Vale. Bueno. Nós decidimos a que acontece para que acabe ben, perdón. Vale.
quere unha escena que saia ben. A ver, pero que unha escena entre eu e alguén máis? Ou... Nos escollemos quen, onde e que. Vale, dalle. Entón, cando que irades. A ver, tens alguna idea ao resto? En que lea me ides meter? Mira, eu correseme o seguinte, a ver que vos parece, así para ir comezando. Pode ser que Frei Federico entrou hai pouquiño no mosteiro e atópase na capela con Frei e descubre que foran compañeiros da cadea e que non sabían que os dous acabaron no mesmo mosteiro. Pode ser que no seu día, pois, non sei, fixeran un roubo xuntos ou algo así, e logo se perderan a pista e agora atopanse aquí de novo no mosteiro. Iso é algo positivo para Federico porque ten un aliado. Que vos parece? Pareceme ben. Sí? Pois imos logo. Por agora, inocuo. Polo de agora. Pois veña, estades na capela. Escenificade ese diálogo, ese encontro. Como ti queiras. Frei? Frei? Pero, que fas ti aquí? Fai moito tempo que... Eso mismo dijo, Que fas ti aquí, home? Pero, cala a boca, que nos enteren aquí de que nos coñecemos. Pero como vou a calar a boca? Como vou a calar a boca? Pero ti que fas aquí? É que non entendo nada. Xa non son a a persoa que te persoa... quitara das faldas das mulleres e agora aquí. Pero ven aquí, home, dame un abrazo. Cala a boca, que xa non ni sequera teño o nome que tiña cando me coñecías ti. Xa non te chamas Brais? Non, agora chamome Frei. Pero cala a boca, que non se enteren. Cala a boca. Bueno. Home, a ver, se ibas a cambiar de nome, tamén che digo que podes escoller outro, non? Habendo nomes por aí. Home, que non me digas que non é bonito. Pasa Frai Ramiro aquí. Mantede a voz caladiña, por favor, compañeiros. E marcha. Ai, perdoe, señores. Mira, aquí as cousas son distintas. Non son como na rúa. Aquí hai que facer as cousas ben. Hai que facer as cousas a modiño, tranquilo, non sei que. Non podes andar aí a beber e a ir con furcias. Pero vamos a ver. Que te pensarás que non sei eu diso? Que xa levo aquí pechado 5 anos. Pois dá a impresión de que non sabes nada, porque aquí o que hai que facer é aparentar. Ti podes facer o que queiras, pero por detrás non podes dedicarte a gritos no medio da abadía. Que senón... Pero que te encontrei a ti? Como non vou a gritar? Home, pero garras aparentes, Logo xa falaremos cando vayamos a fora polos pasadizos aí a pasar a noite por fora. Pero, home, polo menos dime canto tempo levas aquí, non? Home, pois levo pouco tempo. Trasladáronme fai pouco. Mira, date conta de que eu empecé a facer isto por necesidade. Que xa sabes que eu estaba metido en todas as leas posibles. Entonces, como estaba perseguido por todos os lados, entón collín e metíme a Monse para poder escapar e que non me descubrira. Claro, pillín, claro. Cling, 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 cling. A maitins todo o mundo. Cling, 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 cling. Bueno, xa saberás, xa chegará o momento. Bueno, vamos que xa son maitines. Vamos arriando. Bueno. Non dixeches que non había presa? Pois non vamos con presa. Tranquilo, home. A modiño, pero sen pausa. Moi ben. La Celia, dado branco, a quen lle mandas? Xuxo. Xa que pensaches a estea, aí tes. Moi ben. Vamos contigo, Chubo, que te saltamos antes. Queres definir a escena ou definir o resultado? O resultado. Vale. Ben ou mal? Negro. Algo que saia mal. Que pensades o resto? Alguna idea de que escena lle podemos poñer? A ver... Vamos a mirar as tarxetas, a ver se nos dá alguna idea. Buah.
É que claro, ten aí o Frei Perico, unha amizade que poden ser amigos en público, inimigos en privado, e evitar un voraz incendio no mosterio, e que está aí moi a man, Home, por non decir os antecedentes penais, parece que está dirixido, o sea, É por iso que podría ser interesante ver unha escena entre Frei e Frei Perico que nos leve a saber por que son inimigos en privado, pero manteñen Sí. as apariencias. A ver que se vos ocorre para establecer iso. a ver que se les escorra a eles ou non. Bueno, un pouco de todo. Podemos darlles ideas, pero A ver, pois, non sei. en- quizá hai algo co abade de que di, se seguides a discutir, botaríamos fora os dous, ou algo así. Dentro que teñe que fixir que se levan ben, pero hai aí mal rollo. home, eu iría incluso peor. A ver, Sabes, como teño antecedentes penais, é probable de que Fray Federico me contratara para facer un asesinato. o sea, ti queres ir polos antecedentes penais. Vale. Pois, moi ben. O sea, que nos evitamos porque Fray Federico ten remorsos sobre haberme contratado e de repente me atopa aí no tal, sabes? Fray Perico, Federico dis. son eu, Fray Perico é co que tes o de Fray inimigos en Federico. privado. Vale. Vale, A mí parece ben, se a Fray Perico lle parece ben. O que, terte... No, pero se somos inimigos no privado non te tería contratado eu. Di porque agora tes remorsos por telo feito. Bueno. Claro. Vale, entón vale. a culpa del que porque son enemigos. Bueno, da igual. Eso xa é cousa miña. O se cadra, podemos Frei ten remorsos por ter aceptado o encargo de Fray Perico e por iso agora odia, porque foi el que lle incitou o pecado. Claro. Os que Ou ao teñen revés. antecedentes son eles, pero malos son eu. No, sí. Bueno, é o que pode ser o que pense Frei. Oe, que nos temos antecedentes, eso significa que xa pagamos a nosa débeda coa sociedade, Bueno, Vale, pero realmente eu estaba equivocado, estaba mirando ao Fray que non era. Entonces podemos facelo en plan de que o que incitoume o roubo ou algo así. Sabes, O- fíxeme roubar algún sitio. Ou podemos incluir o do evitar o incendio do mosteiro, e resulta que a vosa relación de inimigos en privado foi porque un deles case lle prende lume o mosteiro. Eso desearía para o final, porque parece como un final así máis apoteósico. Bueno, eu teño unha idea. contanos. a ver. Que tal se Frei Perico quere chegar a abade e pensa que Frei está a intentar quitar o posto? Non está Entón, mal. claro, teñen que guardar as apariencias en público, pero en verdade están aí en plan, ti, quero ese posto, sácate do medio. Como que Frei chegou e que moi ben a xente e agora Frei Perico digo, hostia, vai me quitar aquí. Sí, date conta de que eu Estaba son. aí o Fray Perico, Este logo. lamendo yo cu o San Cristán, dicindo, ai, non, este vai a ser o meu O posto. San Cristán son eu. O sea, que está aí o Non, abade San Cristán sería. non, O perdón, abade. bueno, O como abade. se chame O o abade. abade. O abade. E Vale. agora está aí en plan, ui, que están cambiando os favoritos, que o mellor todos estes anos non valeron para tanto. Home, Que opinas, Fray Perico? eu son o novo, sabes? Claro, os anos meus. Os anos que levo Claro, eu aquí claro, os claro. anos de Frei Exacto, Perico. E agora Exacto, ven aí. aquí o novo moderno. Claro. A picar pedra o pobre. E agora ves ti caeslle ben así ao abade de primeiras. O sea, que hai competencia entre Fray Perico, o sea, o novicio e eu que son o novo, non? Non, o sacristán Entre que os le vai Meu. anos facendo méritos e ti que chegas novo de súpeto que es ben a todo o mundo e digo, cos anos que levo aquí picando, agora vai chegar este e a ver se vai quitar o posto. Me Claro, parece ben. entón, sí, non? Pois veña, Sí. unha escena na que estades falando disto no refectorio, a hora de comer, por exemplo. Moi ben.
Que esteades sentados un ao lado do outro, teñase unha conversa tensa. Espera, que déixame pensala, espera. Quen empeza? Empezo eu. Empezas ti? Vale. Sí, empezo Sigo. eu. Frei, amigo, veña, séntese comigo Home, para comer, por favor. Veña aquí, séntese o meu carón. por suposto, home, non hai mellor compañía que a súa. Oh, moi Sempre agradecido. encantado. Que tal se encontra? Como leva estes primeiros días aquí na abadía? Que tal? Estou encantado, me levo ben con todo o mundo, todos os risos, se nota un clima, o sea, un clima moi agradable aquí, E incluso coa abade? E coa abade que tal coa abade? pareceme encantador, o sea, o sea, mira que é o primeiro abade que coñezo que podo botarme con unhas risas con el de forma agradable, Moi sen, ben, que sentir ben. a superioridade que normalmente transmiten. Eu síntome moi a gusto aquí, de verdade. Un amigo máis, non? Pois Teño pensado incluso coller e quedarme aquí moito tempo porque, eso, síntome moi ben, de como verdade. me alegro de escoitar eso, de verdade. Sí, Paréceme e vostede unha que se aínda cos estudios de non sei, que estudia vostede? O sea, xa eu levo aquí moitos anos, e a verdade é que eu tamén teño moi boa relación coa abade. Levo sí, non, xa aquí pero me alegra esta xente de que non, o sea, que é capaz de centrarse nos estudios da Biblia e das cousas sen sí, ningunha sí. outra afición e tal. No, aquí estudiamos todos, hora et labora, aquí hai tempo para estudiar e para traballar e establecer Non, pero eu teño relacións, escoitado de que tonto vostede diante. se pasa moito tempo na biblioteca estudiando tranquilamente, sen molestar a ninguén. Tamén, pero non só iso, hai moitas horas no día e aquí encerrados 24 horas dá o tempo para todo. Estea Sí, tranquilo que pero mire que hai que relacionarse tamén cos demais, que dime que vostede é moi introvertido e hai que expandirse un pouco. para nada, está vostede moi equivocado, creo que aínda non me coñece, pero xa me coñecerá, hai tempo Pois para teño eu con outros compañeiros, con outros frais, din que vostede é eso, que é recatado, que non o dan coñecido, que é unha persoa difícil de coñecer. Ten que non abrirse máis a xente, por favor, que todo é amor no mundo do todo é Señor. amor, todo é amor, estea tranquilo que vostede e eu ímonos coñecer moi ben. E máis, se despois ten un rato libre, gustaríame pasar máis tempo a soas con Pois mire, vostede. dentro dun rato eu vou ir ao coro con todos os compañeiros para facer unhas cántigas e logo iremos a tomar algo. Se quere acompañarnos, Eso que por non lles suposto, molesta, algo seguro que máis non lles íntimo, molesta. un momento entre vostede e máis eu, onde podamos estar a soas, algo millor. Pero que estou tan ocupado, falando con un, falando con outros. Esta tarde a teño toda ocupada para ir A noite, non se preocupe pola oh, tarde, a noite hai tempo. A pero noite antes de dormir, eu durmo moi pouquiñas horas, eu non durmo máis de 5 horas, entón antes de dormir, danos tempo de manter unha conversación a soas entre vostede e máis eu. pois, se quere vostede, pois quedamos se vostede quere. Non Moi teño ben, ningún moi ben. problema. Gracias, estou moi agradecido por esta E donde conversa. quere que vostede quedar? Pois, mismamente na capela podémonos ver, que non haberá ninguén rezando esas horas. Vale, pois despois das nocturnas, Moi despois do ben, canto moi ben, do búho, quedaremos alí, vostede e máis eu, a soas. moi ben, así me gusta. Chan, chan. Fiu, fiu. Super fan da escena, fíxelo fantástico, estou encantadísimo. Dado negro, Itsubo, a que ño mandas? Pois a Frai Federico. No, no. Hombre, Cal era Federico? Fray Federico Federico é la Fenia. Moi ben. Grazas. Vale. Moi ben, pois Fray Perico, tocache a ti definir a escena ou escoller o resultado. eu escollo o resultado. Vale. Outro negro, por suposto. Vale. Que te parece
se seguimos as consecuencias de antes. Alguén, o Abade, por exemplo, descubre o caxato roto e botache as culpas. Moi ben. E que tal se alguén rompeu o casato que non é Frai Perico? Non, é que foi Alguén Ramiro. Claro, é que que eu xa lle rompino eu. rompiches ti. É que Ai, se aí... cadra ti, claro, igual marcharas ti co teléfono. Sí, creo que foi Rompino eu. cando marchou. Rompino eu e deixei yo ali en plan, bueno, queda aí o caxato, marcho. Entón, esta sería a consecuencia. O Abade chega e di, por que rompeu isto? Vale. Que quere facer de Abade? Mismo eu, talle. Allá. Arráncate. Estás ali, non? O sea, estamos na mesma escena, digo. Sí. Bueno, vale, o podes entrar ti en plan de contáronme que rompiches tal, o que queiras. Vale, a ver. Pero isto que é? É que non se ten cuidado con nada. Frei Señora Abade, Ramiro, que pasou? ven aquí agora mesmo. Perico. Frei Perico, ven aquí agora mesmo. Dígame, señora Abade, que pasou? Que pasou? Podesme contar que é isto? Pois isto é o caxato. Sí, xa. Pero mira. A ti pareceche normal isto? Pero déixeme, por favor, déixeme aquí, déixeme ver que pasou. Pero Mira. vostede sabe con que agarimo e con que cuidado trato eu este caxato. Isto obviamente non fun eu. E non sei que puide pasar, porque non o deixo en todo o día. Un ultraxe é isto. Eu voto o día co caxato, non pode ser que isto foi o novo. Isto foi o novizo. Non vai a quedar así. Vamos. Tiñas unha responsabilidade neste monasterio con este caxato. Ti sabes o importante que é este caxato. Sei, no. Deixeillo o pesado do novizo, deixeillo 5 minutos e marchou correndo, seguro que foi el. Como Déixeme lle falar. deixas algo tan importante a un pobre novizo? Non lle metas a responsabilidade do pobre novizo. Estaba preguntando, quería velo, deixeillo e pousouno no altar. Non ten ningún xeito que o rompese desta maneira. Estuvo nin 5 minutos con el, estaría 1 minuto con el e xa o rompeu. Este rapaz non vale para nada, este rapaz tiña que estar fora da abadía. Ai. Como Deus vexa isto. Ai. Ten arreglo. Ai. Non se preocupe, señora Abade. Isto ten arreglo. Isto ten ten arreglo e perdón vai de no Deus, arreglar o non. novizo, por favor. Vayamos falar co novizo. Vaya vostede a confesar agora mesmo e pague a súa penitencia, porque isto non hai quen o arranxe. A penitencia vai unha pagar co novizo. Vai levar unhas boas, porque a culpa é del. Entón vamos falar con el agora mesmo e que nos explique como pode romper o caxato case sin tocalo. Entón vayamos, por favor, falar con el, señora Frei Abade. Perico, a responsabilidade era súa. Eu cumprirei coa miña penitencia. Eu pecharía aquí xa. E que o Abade marcha en plan de xa falei, non teño máis que dicir. O Frai Perico é moi guerrilleiro, Frai Perico, levas todas. Hostia, pero que les das hostias? O novizo, que les das hostias todos. Tenía que botarlle as culpas ao novicio. Eu levo toda a vida aquí, levo toda a vida na abadía, cheganme dous novos e empezan a vacilar desta maneira, non pode ser. Leva todo pero soldado negro, que para que o manda? Decido eu. Sí, porque o dado negro deuse a ti, no acto 1 rebota o dado a que queiras. Frei Ramiro. Ramiro son eu. Exactamente. Cabrón. Vale. Moi ben. Pois vale, toca a miña segunda escena do acto 1. Vou decidir escena, vos decides como sae. Quero facer unha escena. Vale, a escena é a seguinte. Como Frei é novo, eu tamén son noviño, pois quero tentar facer un pouco de así de relación con el. Son moi perspicaz. E notei que tamén tivo un roce con Frei Perico, así que vou ir falar con el para ver se con iso tendemos un pouco pontes.
Xa teño Vas dos en falar contra e con- montanme de verdad. Así que vou falar contigo, Itsumo, sobre o nosa sobre como vestir o San Cristán Frei Perico, vale? Era mentres, la Celia Luis decide se dades dado branco ou dado negro. Podes falalo polo chat se queredes. Vale. Pois ímonos encontrar pois no coro, que chegamos os dous cedo ao coro, ainda non chegou o resto, entón aproveito a ocasión e achegome a ti. Digo, Espera, onde? no coro, na parte esta da igrexa onde se poñen os lados para facer os cánticos, Ah, vale, vale. vale? Pero ainda non chegou o Non resto. sei tanto de Vamos. iglesias. Bueno, como antes falaches do coro, collino de ti, de feito. Ah, Bueno. no corpo. Entendí no corpo, digo, que coño, No, no, corpo? no coro. No COR. corpo, vale. Vale. Pois achegome a ti. E digo, ai, Frei, que placer encontralo aquí. Ai, moi ben, dentro do pouco xa empezamos cos coros. Creo que hoxe queda un cántico a San Miguel. Ai, recoñezo que ainda tanto non sei, que son moi novo. E por iso pensei que vostede que ainda que ten moita sabedoría, pero tamén se lleve novo, pois quería falar con vostede como experiencia, que tampouco leva moito aquí neste mosteiro, bueno, Sí, vexo que se sí. leva ben con todo o mundo. Como fai? O importante non é a experiencia, o importante é a devoción. O sea, o importante é que te xurdira a iluminación de Deus. Claro, a Deus ilumíname moito. Márcame unha senda clara de paz e de armonía con todo o mundo. Por veces é difícil con algunhas persoas, pero aquí na vida cos todos os meus irmáns, por igual. Por Dios, pero, Frei Ramiro, por Dios, Sí. aquí eu só beso boas caras, non beso ningún problema. Que problema podes ter ti? Ningún problema en absoluto. Eu estou moi contento cando vamos comer, cando vamos ás celas dormir, ás oracións, nada, todo o tempo. E logo xa toca a misa. Pero eu Pois, contento vale, sempre. pois eso, non dubides ningún momento, en calquera momento que teñas un problema, fala comigo. Sí, eu falaré contigo. Mira que todos temos un pasado e o pasado Deus sempre non lo podo perdonar. Sempre Claro. que nos arrepintamos del. Pensas que todos teremos un futuro tamén? Sí, por suposto. O noso futuro sempre está no berce de Deus. Pero Claro, Deus decidirá, non? Deus decide e o que decide Deus. Sí, pero a cousa é os nosos actos son os que nos levan a él. Entonces, ti tes que ver os actos que tes diante da cara e tes que decidir. Os nosos actos Porque- levan ao futuro que quere Deus. Claro, ahora entendo. Os nosos Claro. actos son os actos de Deus, no fondo, porque non somos criaturas de Deus, verdade? Sí, pero Que tes que placer poder contar contigo. Fuches moi animante. Que ben ter un aliado aquí no mosteiro co que levar a cabo os sempre que actos me de Deus. necesites, pero te noto un pouco confuso. Non, por primeira vez penso que o que vexo todo claro. Que ben poder contar contigo. Pois, alegrame de haberte axudado. Gracias. Vale. Dado branco, pois, para Luis que te lo entendimos. Está obvio. Moi ben. Itsumo, definir escena, escoller resultado. Pois vamos a decidir unha escena. Veña. Quero unha escena entre Frei Ramiro e Frei Federico e súa relación filial. Pero tens que estar ti involucrado. Teño que estar duplicado. Cando é o teu turno, vai estar na que ti é o protagonista, o ti tes o foco Vale. principal. Pois entonces vamos a facer unha escena entre entre Frei Federico. Frei. Sí, Frei Federico, entre eu e Frei Federico acerca da súa relación pai-fillo con Frei Ramiro. Vale. Ok. Vale. Vai ser paseando nos pasillos alrededor do claustro. Fantástico. Ok.
Frei Federico, xa que o atopo por aquí, quixera falar con vostede un momentiño. Anda, amigo Frei. Claro, home, do que ti queiras. Mira, non puiden evitar decatarme dunha cousa. Cando cheguei aquí, ti máis eu nos coñecemos, pero que como te coñezo moito, non pude evitar darme conta de certo parecido que tes con outro dos hermanos da abadía. Bueno, sí. Estás falando do abade, Pois Din que pode así de ser. perfil nos parecemos un pouco. Si, a cousa é que clase de relación tedes? O sea, isto é algo sabido? Tes algunha clase de favores? Te recoñece como fillo, como parente? Recoñece o teu parentesco? Que máis? Que clase de parentesco tedes ele máis ti? Quen? O abade máis eu? Sí? Nada, ningún. Que nos vamos a Ningún? parecer. Ostras, pois, non sei, os ollos, o nariz, o feito de que falen susurros contigo cando está polos pasillos e que te agariñe a cabeza, non sei, dame que sospitar. Que non sei que clase de imaxinación tes aquí, pero iso nunca pasou, O abade é unha persoa moi simpática e tal, pero a min que me Sí, agarime a pero, cabeza o abade... o sea, ten uns xestos afectuosos que non ten co resto dos hermanos. Oh, meu Deus, que estás a insinuar? Non, Nada, non estou insinuando nada sucio. Simplemente estou insinuando de que, o sea, es un familiar bastante directo. Non sei se me equivoco. home, eu creo que un pouco. Sí, estaste a equivocar un pouquiño, porque eu a relación que teño co abade non é outra que de coñecidos. Xa E a está. que se debe tanto parecido? Claro, é que eu creo que o mellor, así agora que o penso, non estarás a falar do abade, senón do novizo. Ah, pues, me lío. Vale. Tens razón, me liei. Lieime. Hai moita xente aquí. Vale, pois Estaba a intentar a ver se o pillabas, pero veía que non é moi como, bueno, vale. Retomamos a escena porque equivoqueime de plano, vamos. Non, é máis interesante así, en plan de que Frei dicía, sí, o abade, claro, estou a falar do abade. Sí, do abade, claramente. Hai demasiada xente aquí, de verdad, perdíme de todo. Pois eso, facemos de novo porque senón non ten sentido. Non pasa nada, ti sigue rodando. Sigue rodando, dalle. Vale. Dalle. Bueno, notei tanto parecido entre algúns dos hermanos da abadía co novicio. Si, é que Ti aquí pensa, todos somos primos, parece ser. pois, marcho avergoñado. Vale, dado negro. O sea, Sí. quería sacar información, pero non estás aí tan convencido. No. A quen lle rebotas? Pois a Frai Perico. Perico, sempre perdo. Perdico, vale. Son eu. Mal, vamos. Moi ben. La feria. Tócache. Resultado ou definir escena? Definir escena. Pois contanos logo. Vale.
Entre ti máis eu, pai e fillo, Vale. vamos a falar en privado do asesinato que temos que evitar. Vale. Onde queres que falemos? No xardín, que aí Xardín. sempre é como máis Vale, que non... paseando. Claro. Vale. Pois... comeza a ti. Bueno, fillo, que descubriches? Sabes algo do noso? Irmán, non me chame así, que penso que hai rumores por aí da nosa relación. Sí, antes o Frei, vamos a ter que vigilalo, por certo. Ese andaba intentando indagar, pero bueno, que xa lle botei por outros derroteiros. Pero Frei Federico, cando fala vixilar vixilar de ver, non vixilar de... Non, Vostede home, deixou non. atrás o voso pasado, non? Non, home, non. Ti sabes que aquí estamos a xogar limpo. Vale. Tranquilo, tranquilo. Alégrome. De verdade, Porque parece que non se yo coñeces o teu mágoa, propio pai. sí, se yo mágoa que volvésemos facer esas cousas, aínda que hai algunha persoa que os mereza. Bueno, Que me quería eso contar? xa... Deus dirá, fillo, Deus dirá. Deus dirá. Deus Nós dirá. somos criaturas de Deus. Exactamente. O noso, que é o noso, irmán? Ai, mira, fillo, de verdad, irmanciño, de verdad. Estás máis perdido cun pulpo nun garaxe. Perdón, pai, é que outro día tive un pequeno desencontro con Frei Perico e ainda teño a cabeza noutra parte. Bueno, logo xa me contas. Non te acordas que temos que evitar aquí que asesinen o abade? Sí, o abade, por suposto, por suposto. Pero ainda non temos Vainos na ninguna vida pista. nelo, vainos na vida nelo. Céntrate, focus. Focus, por suposto. Ben, pois eu ainda non fun quen de averiguar quen pode ser a persoa que mandou esa amenaza e que interceptamos a tempo. Pero está claro que hai alguén que lle ten ganas ao abade. Home, a veces tamén eu lle teño unhas poucas ganas agora que o mencionas, pero bueno, a ver. Pai, se me Hai o permite que dicilo, tolerar, o home tamén ten unha idade. se me permite dicilo, penso que vostede sería un grande abade. Ai, xa sei. A verdade é que a vida no monasterio tampouco non se está tan mal, O que non me gusta tanto de madrugar. Iso xa non o levo tan ben, Non sei como levas ti. Non tería problema en erguerme cedo se non fose para ir facer a maldita misa. Pero, ben, non falamos diso agora. Non. Estamos nun asunto serio. Moi serio, moi serio. Moi serio, Ben, moi serio. temos que averiguar Moi serio. máis información. Penso que cumpriría comezar a vixilar de preto o abade, a ver que pode ter mal comportamento con el. Sí, eu creo que aí tes toda a razón. E o mellor tamén se poderíamos investigar nas habitacións dos outros irmáns cando están en misa. Eu A teño ver se complicado algún deles ten algo escaparme, verdade? sospeitoso. Xa que teño que axudar ao sancristán, pero podo tentar crear unha distracción para que vostede, irmán, investigue. Ui, eso sería maravilloso, irmán. Así o farei. Vale. Pois Branco ou agora será negro? mellor que nos dividamos e fagamos como que nada. Frei Perico, branco ou negro? A Federico. Branco. Branco. Branco, pois podemos deixalo así. A que lle rebotas o branco, Lacenia? Etsumo. Fantástico. Última escena do acto 1 para Frei Perico. Pois clarísimamente vouche botar a bronca polo do caxato. Vale, entón o resto terá que decidir se acaba ben ou mal para ti. Buah, a ver. Vale, pois onde queres que esteamos a falar? Pois mismamente diante donde levo o caxato todo o día no altar. En plan, xusto antes de ir a preparar unha misa, que me digas, ven aquí un momentinho. Sí. Vale, fantástico.
Pois comeza ti. Empezo, vale. Frei Ramiro, por favor, veña aquí un intre que... Por suposto, Frei Perico. Dígame. A ver, eu Voy sei por que vos, levas... Sei que levas pouco tempo aquí. Canto tempo levas? Non sabría decir, porque a verdade é que para min estar aquí é como estar xa no ceo, Frei Sí, Perico. a verdade é que non te fixas en nada do que fas, non? Porque vamos a ver, lembraste do caxato que tanto me pediches que che deixase ver? Lembro, era precioso. Apenas o mirei, a verdade, porque Precioso, é sí. tan bonito que quedei cegado pola... Sí, lembras que che dixen a importancia que ten este caxato. A bofé. Sí, pois non é importante só para min, nin importante só para a Abadía. Bueno, para o Non, Abade é moi importante para o señor Abade, pero seguro. pódesme explicar que lle pasou ao caxato? Que lle pasou? No, mira tú mesmo, dime que lle pasou, porque creo que se ve Ah, perfectamente. Pois... mire, parece... Ai, No, pois isto... parece no, por eh, favor. pois Mira, non... rompía cho na cabeza se non fose polo que vale. Porque Sinto tanto, é que claro, xa temos tempo, é unha reliquia da Santa Madre Igrexa, é unha apenas reliquia e non o vas volver tocar na vida, pero ai, deberías ir desculparte co señor Abade, explicarlle por, como rompiche, porque sei que o Abade é fácil, é un bo home e é un home amable. Por non, favor, pero vai falar con el e dille que fuches tú e que non fun eu quen se rompeu isto. podese vos interceder por min ante o abade, vostede sabe que eu se proceso solícito e axudo con toda a Non miña che vai vontade, todo o pasar meu nada, sí, homiño, non pasa nada. Tú vai falar con el que el é de bo querer, tú falas con el e non simplemente para que se entere ben de que foi o que pasou co gaxato, nada eh, máis. Ou vas... vale, agora mesmo. Gracias, Fray Ramiro. Gracias. E agora, bueno, vai despois da misa agora, por favor. Sí, claro, por suposto. Encárgate de que haxa viño suficiente para todos. Así o farei, por suposto. Gracias. Vaya con Deus. Dado branco. Para quen? Eu voto por dado branco. Non, Frai. votaste dado branco. Pregúntolle a Fray Perico a quen o manda. Pois para la Cenia, que é a única que non o ten. Oh. Vale. Claro, pero eu estaba intentando evitártelo, gracias. Pois chegamos Vas ao quedar declive. de... Así que agora o que imos facer, podemos usar aquí o canal de Discord que temos que lanzar os dados brancos e os negros por separado e restar o máis grande do máis pequeno. Como todos temos o mesmo, facemos un dado de 6 menos un dado de 6. Se sae positivo, facemos como que é dado branco. Se facemos negativo, que é dado negro. O que teña a puntuación máis alta de branco e a puntuación máis alta de negro decidirán o que acontece no declive. Vale? Así que o primeiro é rolar os dados. Un dado de 6 menos un dado de 6. Pois no meu caso, 0. Xa puntería. Facemos tamén a fórmula no Discord, por favor. O mesmo, non? Exactamente o mesmo. O sea, positivo, contamos con que é dado branco. Negativo, dado negro. ¿Dónde o tiramos? No propio canal de Discord que temos da partida. Por agora, Luís ten un 2 negro. Vale, espera. Aí está. La Celia ten outro 2 negro. Espera. 6 menos un de 6, ¿no? Exactamente. Vale. Pois entonces Sumo obtivo un 3 branco, así que el va a ser unha das dúas persoas que vai elixir no declive e a outra estaría entre Luís e Lacenia. Se queredes botar unha moeda, que decimos equitativamente, un para Lacenia e o 2 para Luís. Luís é a outra persoa. Vale, o que ides facer é o seguinte. Como vedes, quedan aquí 8 dados que non asignamos. Facemos unha rolada e agora nesta tabuiña cada un terá que escoller unha categoría e outro o detalle. É o mesmo que cando fixemos as personaxes. Son 2 elementos que están aí que tenemos que introducir durante o acto 2 para precipitar as cousas, vale?
Vou tentar compartir, non sei se podedes ver, se cada está moi chiquitiña así, verdade? Ou vedes Non, agora? eu vexo ben. 1, 3, 4, 5, 6. Un, O 3, único que non 4, hai 5. é 2. Vale, pois deixo así en grande. Vale? Cada un deixo unha categoría e outro fai o detalle desa categoría. Vale. Empezo eu. Empeza tú. Pois elijo categoría culpa. O 4. Culpa. Vale. 4, Que hai queres- outro. Había outro 4, sí. Sí, vale. 1, 3, 4, 5, 6. Hombre, 6. Enfrontamento épico. Perfecto. Uno A ver, poñer polo chat do Twitch, traizón das amizades. para que non se nos esqueza. Vale, pois agora ti, Luis, escolle outra categoría. Vale. Queda ainda de todo, verdade? Sí. Ou quedan 4, 1, 4, 5, 6. Un 3, 4, 5, Vale. 6. Vale, 1, 3, 4, 5, 6. 1, 3 ou 6. Hai interesantes en todas partes. Pois caos. 1. Caos. Perfecto. Itsumo, un 3, 4, 5, 6, non? Ou un só. Nove, sí, pero xa collín. 4. Unha autodestrucción gloriosa. Oh, por Dios. Perfecto. Pois xa temos os dous elementos de declive que podemos incluir durante o acto 2. Vale, o acto 2 é exactamente igual que o acto 1, escenas o mesmo. A diferencia é que aquí o dado quedas con el, non o rebotas de volta, vale? E agora xa cando temos que comezar a precipitar todos os acontecementos e facelo, vamos, avanzar cara, bueno, pum, ao estupio total. Vale? Vale. Vou comezar eu. E vou facer escena. E vou facer un flash forward. Vaiseme ver a min saindo da cela de Fray Perico, vale? O sea, non se ve o que hai no interior, co caxato na man manchado de sangue. Saio. E saio correndo polo corredor. E agora, eu digo ata aquí, ahora decídeme se queredes darme dado branco ou negro e engado algo máis. Bueno, a ver, eu como pai diría branco, pero home, Eu creo que merece o negro, Negro. Hai alguén que descubrilo, alguna cousa. vale, Perico, é a túa decisión. Temos un branco ou un negro? Veña, dalle o negro. Vale. Pois eu saio correndo polo corredor, a cámara xira e resulta que asomado, mirando polo borde, está Fray Perico, mirando. Acaba de ver como saio da súa cela, soltei o caxato, sabe que fixo algo aí. Así que, quen se diga que estaba na cela, que pasou, xa o averiguaremos. E a sangue do bar. Por agora dado negro. Itsumo! Pois elixo escena. Pero non vexo as escenas. Perdón. Sí. As tarxetiñas. Perdón. Pero as novas que leximos non o sea, non están. Están aquí no chat, na dereita da... Vale. Pulsa en comentarios e chat, temos aí os dous novos elementos que podemos incluir durante o acto 2. Non entendín. Como? Sí. O que fixemos agora nestas tabuas son elementos que podemos engadir historia, como co que nos iban de inspiración para precipitar os acontecementos. Non significa Claro, que literalmente teníamos que facer este na túa escena. Pero esos que leximos agora non os vexo. Aquí na chamada, na dereita tes unha barriña. Se pulsas do primeiro icono
vais a ver 2 mensaxes míos. Vale, pero ensaio de aquí. Espera. Unha chamada. Aquí Non no te- StreamYard. Como? Na página de StreamYard. De StreamYard, sí. Sí, aquí. Ah. Aquí ves nos anos a dereita, a esquerda, perdón. Ves aquí a pantalla e estamos nos 4. En comentarios, non? Exactamente. Vale, xa topei, sí, vale. Aí ves. Pois vamos a facer unha autodestrucción gloriosa. Vale. Que escena propós? Que? Que escena propós? Quen, que e onde? Vale, sí, espera, que estou pensando. Espera, aquí está. Vamos a ver. Pois o obvio sería unha autodestrucción gloriosa de Fray Ramiro. Tens que estar ti na escena, porque esta é unha escena túa, Sí. entón tens que estar ti. Vale, pois unha autodestrucción gloriosa de Fray Ramiro comigo, na que Fray Ramiro me recoñece que fixo eu Vale, pareceme ben. É unha escena na que eu, culpable, vouche confesar o que acabo de facer. Sí, E logo, la Celia e Luis deciden se a escena termina ben ou mal para ti. Pois, por exemplo. Vale, fantástico. O que teño na cabeza é, en plan, que me ven a confesar porque me ten confianza, non sei que, entonces eu de alguna maneira me salen mal, o sea... Ou ben, o que decida aqueles. Bueno, pues sí, pero digo, en plan, de que como que os malos sempre perden, entende? O sea, digo, os vos sempre perden, o sea, os vos, o sea, que me... Ay, non sei, bueno, así que deciden despois. Se decides ti a escena, deciden eles se acaba ben ou mal para ti. Vale. No, pois é que, joder, se é autodestrucción gloriosa... Pero que non ten por que ser destrucción agora. A autodestrucción non ten por que ser desta escena. Pode ser de outro momento ou pode ser durante varias. Son simplemente ideas que teñamos. Vale, sí, pois eso. A idea que teño é de que me veñas a confesar o que acabas de facer. Perfecto. Pois, se me permites comezar a mí, a escena continúa xusto despois da anterior, vou polo corredor, cruzo contigo, e digo, Fray, Pero, Ramiro, que faz correndo? Vostede inmediatamente, veña comigo. Levote así para unha esquiniña do claustro. Pero pareces moi exaltado. Que pasou? Sí. Pasou algo grave? Por favor, estás ben? Claro, lembranos a conversación de que somos criaturas de Deus. Sí, tens que as túas accións para estar... Decidime a levar a cabo o plano de Deus. Tiña clarísimo que tiña eu que facer o que Deus quería. Pero tes sangue nas mãos. Que fixeches, por Dios? Que fixeches? Sangre como sangue de Cristo, que deu seu sangue por nós. O sangue é símbolo de sacrificio. Pero estás ferido, pásache algo. ¿Cómo? Por Dios, estás sudando. Tes fiebre. Non está nada, Foi gracias a vostede, tocache a cara e se mansa de sangre. Pero, Alonso Tenín, que fixeches? Que fixeches? Xamais pensei que aquí atoparía unha persoa de inspiración como vostede, Fray Frei. Non, pero que fixeches, por Dios? Que alguén me axude. Aquí. Non estás orgulloso do que fixe? Pero non sei que fixeches. Está me dando medo. Que fixeches, por Dios? Deixa de berrar. Estás a poñer moi nervoso. Pero, Dios mío, pensaba que habían atopado a paz. Dado branco ou dado negro, rapaces? Eu voto negro. Negro. Dalle, negro. Negrísimo. Guau. Vale. Espera, podo seguir? Sí, pero ahora sabemos que ten que acabar o partido. Segue. Ai, Dios mío, pensaba que había deixado atrás todo isto, as mortes, os asesinatos, toda a oscuridade. Por Dios! Marcho correndo, tal. Cada un dos ventanales. E salto a través del. E precipito no vacío. ¡Hala! Entón, ¡Hala! se él era que guía fixe no correcto. Foi un instrumento de Deus. Rematamos.
seguimos sin saber que fixo este na miña habitación. Vamos vos. Vale? E agora pode que Fray Frey estea morto. E non hai ningún problema con isto. Porque podemos seguir falando de Fray Frey en flashbacks ou no impacto das súas accións, ou podemos facer que estea vivo, non hai ningún problema. Quer dicir que a morte está sobre a mesa. Morte é válida en Fiasco, porque sempre podes facer un flashback para entregar a personaxe. Así que non hai problema, só queres matar. Xa verás. Só queres Estou matar. pillándolle tranquilo isto. Bueno, dado negro, daquela Fray Tsubo, e imos con la serie agora. Quero decidir o final. Entre... I don't know. Final bon, final malo. Ah, é verdad, claro. Perdón. Un final... Dalle malo. Espera, déxame ver os dados, perdón. Vamos a los dados. No. Ai. No, vou, dalle. Un final bo para ti. Sí. Alguna idea dunha escena que teña un final bo para ela? Un final bro para ela que ten que evitar un asesinato. Pois... Teño unha idea. A ver. Fray Federico ve que Fray Ramiro está obsesionado co abade, ten medo de que o vai a asasinar, entón tende unha trampa na cela, e cando Fray Ramiro aparece para matar o abade, non está o abade, senón que está el. Fray Ramiro golpealle, pero Fray Federico queda vivo. Tiraste de conta que o meu fillo está a me tentar matar. O teu fillo está poseído, é dicir, o novicio non está ben da cabeza. O que idea tiñas ti, Fray Federico? No, estaba en plan, pois, evitar un asasinato, pois, probablemente do abade, sí, ou a quen fose que Fray Ramiro estaba intentando matar na miña habitación. Era a túa cela, verdade, non nada abade. Era a túa cela. Sí, era a miña cela. Pois a quen quixera que Ramiro estuvese intentando matar, que Federico o evitase. Pois íache matar a ti, entón, por exemplo. Enfadado polo do caxato. Fun darche a ti en plan, vas ver caxato ti agora. Todo por un puto casato, Que o caxato está maldito, cala. A maldición A maldición do caxato. por eso é tan Veña, importante. o que te digas, Perico. Que eu xa propuxo moitas escenas. Pois eso. Fray Ramiro quérese facer co caxato, que gardo eu. Intenta matarme, cousa que Federico evita. Porque eu estaba vendo desde fora, quedamos, non? Como foi que dixeches tú? Sí, nunha esquina, non? Entón, vale. eu... Ti escapas, pero quedas mirando, algo así. Vale, pois así. Vale. Pois vou eu polo corredor, vendo así que non me mire ninguén, e achégome a cela de Fray Perico, abro así un pouco a porta e métome dentro. Federico, estás ti xa aí ou cachas ve logo? Creo que vou estar aí xa. Vou estar aí xa sentado no catre. Asumamos que camas non hai moi boas. Pai? No catre. Que? Pai? Ai, perdón. Que fai vostede aquí? Fillo, que fas ti aquí? As preguntas as fago eu. Estou a buscar o caxato. O Fray Perico teme manía. Penso que pode ser un problema para nós.
E comezo a revolver. Para aí quieto. E non crees que roubar un caxato vai nos traer máis problemas? Va. O caxato non é importante, o caxato é un símbolo. Entendes? Pois non, a verdade é que non entendo. Usted non me entende, pai. Usted non me entende. Non, Nunca non entendeu. entendo, non entendo. Explícame entón. E non entendes ti, vello. Ei, a mí non me empurres, que aínda son o teu pai. Sí, bueno, xa non. Agora é o meu irmán. Ah, Douche, mira. Aquí está. douche así un sopapo de lado cando me dixo son o teu irmán. Sabe, pai? Xa non teño 8 anos como antes. Ah. Perico, ti vas a aparecer agora ou simplemente estás a velo todo ou como facemos? Eu estou guichando, eu estou cheirando a ver quen que falades vos. Eu estou en plan, Vale, como que fai, fillo? Que me estás contando? vale. Quen é esta xente? Eu sigo ao tren Frederico. Ah! Eu caio chan sangrando por aquí. Sí. Penso que sentín algo. Saio da porta e enganchamos coas cenas de antes. Moi ben ligado, moi ben ligado. Pois, dado branco para a cenia. Luis. Pois... Mira, enfrontamento épico xa puido ser ise. Pouco épico foi, Pouco épico. Que nos queda? Ponme a outra pantalla. Que nos queda por aí? Que non sei o concepto do incendio. O incendio. O incendio non o cheiramos. E queda tamén a idea, estaba aí un pouco flotante, de que Frei quería facer vos vigas co abade e ti tiñas un pouco de xenreira porque un pouco de envexa. Conceptos que quedan aí. Sí. Igual te sentiches como que todo o traballo que fixeches non foi para nada, entonces tedes unha ansia de vinganza contra o abade tamén. Pode ser. Tamén podes facer un pouco de retcon, por exemplo, que cando vexas que Frei vai saltar, ti páralo, de alguma forma, que te siga a conversa. Non sei nin por onde tirar, aí está moi aberto isto. Creo que me vou a topar con Frei. Un pouco magullado, cunha perna rota, un pouco daquela maneira. E como estamos os dous sós, porque eu estou de ronda, fumando unhas ervas sanadoras, pois achégome e falo con el. E logo xa decidides vos como acaba. Vale, pois estou tan tranquilo paseando arredor. Escoito unhos berros pola ventana, quedome mirando pro mosteiro e vexo como alguén se precipita e cae. Entón, achégome correndo. Entón, vou correndo, pero que pasou? Quen é? Irmán, como te atopas? Frei Perico, non puiden deixar atrás ao meu pasado. Sempre aonde vou, pero si é Frei. levo as desgracias. Pero que fixeches? Nada, pero este sitio, por moito que estea ao alcance da man de Deus, sigue sendo igual de sucio e nocento que o resto do mundo. Pero caíche ou tiráchete? Vamos a ver. Que pasou?
Me tireime, quero acabar con miña Pero vida. tú sabes que eso é pecado, inda por riba, tú xa es mal fulano, e inda por riba tiraste, pero que clase de frei eres tú? Vamos a ver, pena non morreras, e que non sei se non rematarte aquí que o que mereces, pero isto que é? Pero que Que me dis? clase? Por favor, esas formas. Non ves que estou magullado, teño a perna Esas rota, formas, estou sangrando. tú ves aquí a roubarme eu que levo traballado para chegar a ser abade e ves tú aquí a roubarme todo o esforzo de todos estes anos e agora que fas tirándote por unha ventana? Que clase de... O agarro das solapas e digo, serás todo o mundo igual, todos merecemos a morte. Empezou a mallar nel. Pero se estás cunha perna rota. Déixame, non sei se marchar e deixarte aquí ou chamar por alguén, porque vou chamar o abade ten que saber desto, que te excomulguen antes de, non vai a ser que morras antes de que te excomulguen, vou polo abade, tú Non queda fai aquí. falla que vayas polo abade, o abade xa está aquí. E xa escoitou o suficiente. Frei Señor abade, Perico, canto tempo leva aí? Frei Canto tempo Perico, leva aí? nunca esperaba isto de ti, de verdade. Nin unha pizca de bondade con este o teu irmán aquí tirado no chan. Pero, señor abade, se tirou el Nunca mesmo. pensei que ti Tirouse el me foras mesmo. a dar estos problemas. Non quero escoitar unha palabra máis da Pero túa eu boca. non fixe nada, eu Fora atopeime de aquí. este. Fora das Señor nosas abade, señor abade, ocorreu algo terrible. Non te preocupes, fillo, non te preocupes. Eu coidarei de ti de aquí agora. Vou chamar polos irmáns para levarte á enfermería. Ti, Frei Perico, vai, vai e que Marcho. Dios te perdoe porque eu non podo. Logo Rezarei falamos, por a señor túa abade. alma. Perdone. Fantástico. Este señor abade sempre metido polo medio, de verdade. A verdade é que é o único traballo que ten. Tamén te digo. Andar polo medio, sí. Eu penso que te ten manía, Sí, tantos años aquí, puta abade. Que mal. Vale, pois toca a mí a verdadeira escena que eu teño o poder de fixar. Pois é que está moi cantado porque quedou Frei Ramiro ali solto, está cheo e confundido. Penso que é o momento no que decide o voraz prenderlle lume incendio. o mosteiro. Sí. Sí, por que non? A verdade, moitos días espertome eu tamén con ganas de prenderlle fogo a todo, así que dalle. Sí. Entón, vemos a Frei Ramiro camiñando, senta no cruceiro que está ali no patio e di: fixen o que Deus quería a mí, fun o seu instrumento, pero agora son impuro, pero xa cumplín a miña labor. Agora toca borrar o pecado e borrar as miñas pegadas e purificarme por fin. Entón, colle un tonel de aceite, comeza a botalo polo claustro, e de noite ninguén repara, e colle un misto, encende así, e agora pues, decide se dado branco ou dado negro. Buah, onde a queda? decisión é É difícil, obvio que vai ser negro, entonces eu votaría branco. A verdade... Claro, pero é branco para min. Sí, por Claro, eso, o sea, xa. No, buf. estou por decir, en plan, branco para él, en plan, que él estaba, eso, confundido, todo, non sei que tal, prende lume o monasterio é unha merda, pero él sálvase e de repente reconcílase con sí mesmo. Vale. Ou pode ser branco, el vaise pensando que todo vai prender lume, pero en verdade queda en nada. En plan, empeza as chamas, pero apáganse porque o aceite xa está.
sea, queimas ese Vale. aceite e logo xa quedou. Que vos parece isto? Prende o lume, o sea, prende o aceite comeza a esténdese cara ao caroceleiro onde están todas as colleitas e acumulada, que comeza a arder todo. Entón, el comeza a camiñar cara ao lume tamén para ser un co lume e purificarse, pero, por alguma razón, as sandalias que ten están feitas dun material que non prende. Entón di, Deus me perdoa por levar a cabo a súa vontade. Continúa a miña vida, ainda teño máis que facer, teño un propósito maior, e vou descubrilo, oh Deus Señor. E camina alonxándose como esteiro detrás de linchamas. Como os parece aí? Non me Hai moito convence dado moito. blanco. É dado branco. Vale, Ala. veña, Que parece chungo. ben. Quedan Dado dos blanco, brancos. pero a túa versión non me convence, Non te convence a miña versión? Non, o sea, por que as sandalias non prenden? Bueno, pois se quen día sandalias di que achega o seu hábito e por alguma razón quedou prendido. Quedoulle empapado de auga cando foi coller o aceite, entón, ao meter a manga no lume non prende, porque está mollada. El pensa que é un sinal de Deus. Mellor? Vale. Ou as sandalias. Molláronse as sandalias porque está pisou no cortello cando foi coller o aceite, entón el di, claro, é Deus que non quere que arda. Ou resulta que era non é aceite de lámpara, é aceite de cociña, e o aceite de cociña non prende. Pero ten que sair ben para mí. A miña intención desta Non escena é prender prende, o ai, mosteiro. non sei cantas veces casi ardo eu a cociña por aceite, Sí, porque é aceite quente. Pero se colle a botarlle aceite, o sea, unha cerilla de aceite de oliva, saberás como se apaga. Non sei, é que, sabes, que non vou Non intentalo. se perder en tecnicismos, por favor. Sí. Fáganme un favor. A cuestión, eu non prendo, hai polo menos un incendio nunha parte do mosteiro, vamos dicir. A min pareceme ben. É que lle Vale, parece sí. sumo, que lle toca propor a escena. Ou definir o resultado. Como? Tócache, propós escena ou escolles o resultado? Resultado. Vale. Branco ou negro? Pois vai ser branco. Branco. Vale. Pois unha escena con final bo para Frei. Frei cunha perna rota. Sí. Que tal se o abade, agora que está enfadado con Frei Perico, nómbrache o novo San Cristán, co cal é un chanzo máis da túa carreira cara a abade? Perdón. Nada, Oye, eso, o sea, o meu persoaxe eu penso que menos non desexa méritos ni tal. O sea, quero algo máis iluminado, algo máis tal. Desvéloche por que o caxato é tan importante e que ti eres o novo guardián. Oh, por Dios. Vale, ese me gusta máis. Ese me Vale, gusta máis. bueno, vale. O Sí? novo guardián Do caxato. maldito. O sea, eu Recordemos. estaba pensando unha especie de redención dos antecedentes penais que tiña. O que pasa Bueno, que non sí, home, sí, eu non teño tanto poder, Eu a min estaba os deus... pensando Iso é o nun Papa. flashback onde se vexa o antecedente penal teu e que se vexa que vese o que faz e como conmutan xa pena por entrar no mosteiro. É unha escena que acaba ben e queda un pouco de background do túa personaxe. Sí, pues sí, pues, está ben. Está ben. Vale. Entonces, que estaría? Eu e que máis? Que ti queiras. Que é o que pasou? Cales son os teus antecedentes? Estaba Frei Federico tamén, non? No mesmo golpe. Debería estar Frei Federico, que eso dos Bueno, que compartides. temos antecedentes penais os dous. Ao mellor nos coñecemos na celda Bueno. Sí, na cadea. Claro, sen estar relacionada. Se quere, que a mí me dame igual, que se quere matamos xuntos. Intento de Irmás roubo. de armas. Intento de roubo que acabou mal e morreu un neno pequeno. Oh, por Dios. Hola. O sea, Pareceme estupendo. Hola. non Vaxe. sí, pero digo non asesinato, sabes? Senón Sí. por accidente. Sabes, o típico, en plan,
De O típico. repente, Sí, tipiquísimo. A mí me pasoume 3 veces o día hoxe. No, mentre no, remate ben para ti, xa que teño te a escena computen a montada. pena, Xa teño a escena montada. veña, dalle. Está a miña persoaxe meténdose despaciño por unha ventá, abre a ventá despacio, se apoia un pé, apoia outro, e se vai acercando pouquiño a pouco á porta do fondo, onde se ve unha cómoda, entonces se vai acercando, e de repente, detrás dunha cortina, hai un movimento, o meu persoaxe se volve de repente, entonces di, quen é? E non contestan, e se sigue movendo. Entón dice, quen é? E síguese movendo. Entón colle, saca o coitelo, de repente salta encima del, vai a apuñalar, e de repente ve unha cariña dun neno pequeno. Entonces solta a daga e di, Dios mío, e escapa correndo pola porta. E que pasou despois? Pois despois fun ao monasterio, bueno, o sea, fun xunto aos policías, confeseilles os meus pecados, digamos, o sea, que roubara en algún sitio, non sei que tal, entón, eso, presenteime para entrar dentro do monasterio ou algo así, pode ser? Ou directamente fun ao monasterio xa está. Pero claro, terías claro, que entonces coñecer eu non a me Fray coñeces. Federico en algún momento. Como? Que tal se que terías que coñecer a Fray Federico cos tus antecedentes penais? Eu penso que pode que entres no cárcere, pero unha vez ao ano hai unha ceremonia estas tipo Barrabás que deixa libre a un reo e escollerote a ti para computarte a pena por ir ao monasterio. Se collo, resulta que nese asalto estaba acompañado por Fray Perico, e como eu fuxín, pois entonces o pillaron tamén a él. E Ah, por a eso, Fray Federico. Vale, fantástico. entonces, Home, gracias, como? Gracias. Graciñas. Obrigada. Vale, así tedes un punto de xenreira aí, ¿no? Sí, claro, somos amigos, pero como que enemigos tamén. Vale. Ah, no, espérate, pero é Fray Federico con que tes antecedentes penais. Sí. Federico. Vale. Bueno, pois, Lacenia, Dime. toca a ti agora. Vou escoller... Defines escena ou escolles resultado? Escoller resultado. Vou escoller bo. Bo. Pois... Que relación tes con Fray Perico? Non tes ningunha directamente. Pode ser un momento para facer unha escena que vos entendades, que vos fagades como amigos ou aliados e que remate ben porque tedes un novo punto de contacto, por exemplo. Sí, pero... Bueno, pode ser que el volvese á súa celda para recoller as súas cousas e marchar. Entón E toca a acordade ti. que estou aí tirada. Exactamente. E que así defendinte dese cabrón que digo, hostia, gracias. Ai, sí, é verdade, Cona, que di. Esa persoa que está aí tirada no chat. Sí, sí, Os pode dous non me ser. queredes moi ben. Que? Que os dous non me queredes moito. Eu non fixe nada en contra túa. En contra miña. En contra túa... Bueno, Vale. así. Así. Faltaste o respeto a tu pai. Tamén che dixo, O meu único pai é Deus verdadeiro. Pois vas a pedirlle a paja a ele, Bueno, que opinas desa escena? Perico. Sí, Perico, Sí, estaría ben. Claro, volvo recoller. Eu voume do mosteiro. Eu se non son
se non son Ah, sacristán. non te vas, botáronte. No. Non hai oportunidade de promoción, non hai ascenso, está moi mal. E min se non me queren, eu vou ao outro lado, eu non teño antecedentes como estes monos, no, eu podo marchar por Bueno, aí. vale. Os que tedes antecedentes sodes vos, que tedes que estar aí escondidos, eu podo facer vida normal, entón eu, entre tanta historia, se me quitan o caxatos, no, eu marcho dai. Vale, entón eu entro á miña habitación para recoller, estás tú aí que che zouparon. Sí, estou inconsciente no chan. Vale, ok. Bueno, pois entón eu estou entrando na miña cela, pois bufando e pois cagándome un pouco en Dios. E aí está, aparece aí que realmente xo vin antes, pero pensei que xa estaría, que non sería para tanto, pero está aí Frei Federico. Entón entro, Frei Federico, pero ese Ramiro, tú mira o que lle fixo. Acorda, Federico, sigues aquí, sigues con nós. Que dolor de cabeza. Isto non me pasou a mí nin nos peores anos de borracheira. Sí. Como estás? Sí. Estás ben? Foi Ramiro. Bueno, tiven días mellores. Foi Ramiro quen fixo isto, que non entendo nada. Que pasou aquí? Que facedes? Bueno, mira así un pouco a sangue. De verdad. Este fillo meu vai máis pagar. Fillo Nada, teu? home, nada. O Ramiro, rapaz. fillo teu? Sí, non sabías? Pois non, enterome agora. Desde cando o novizo que acaba de entrar é teu fillo? Que é isto? Bueno, dende o día que naceu. 9 meses antes, de feito. Vale, Pero pois non día arriba, día abaixo. Non o sabía. Bueno, pois agora xa o sabes. Pero que pasou? Poderías axudarme a topalo? Porque vaille caer unha zurra. Vámolo buscar. Eu estou recollendo, eu marcho daqui. Colleume por banda, o Frei tirouse por unha fiestra baixo. O abade acábame de pouco menos que de botar de aquí. Eu marcho de aquí, eu non teño ningún interese en estar con esta panda de tolos. Se queres imos Madre buscar mía, o teu este lugar fillo. vais abaixo, este lugar, Isto non chera un pouco como a fume. A churrasco. O mellor están churrasco. a facer o churrasco. Tocaba hoxe churrasco na Tú na non estás canteira. ben, tú levántate, vámonos daqui porque tú non estás ben, mellor sair da abadía canto antes. Ai, sí, pero axúdame un pouco, porque eu Sí, estou así vamos. como un pouco mareado. Teño así como a cabeza que se me vai. Vámonos daqui. Lugar perfecto para cortar a escena. Pois quedas ti, Frei Perico. Ajá. Escolles. E o dado pode ser branco ou negro, non? Pode ser branco ou negro? Sí, como é o derradeiro, así que podes escoller, se queres escoller resultado, podes facer que sexa o dado branco. E nós tamén Vai podemos... ser negro, obviamente. Entón, eu escollo dado negro. Vale. Pois, penso que sí, negro. Negro, que lle podemos poñer a este home. Vale. Podes poñer as... Sí, perdón. A outra pantalla, perdón. Grazas. Aí. Vale. Ajo negro. Bueno, que xa lle pasou de todo, pobre. Que Pode tal... ser... perdón. Non, fala ti, por favor. Pode ser algo do seu pasado. Podemos meter aí... A ver, espérate, que había tamén por aí. Está pensando algo máis simple, tipo que están tentando sair, axudando a Frei Federico, pero o lume corta o paso. E polo menos ao final desta escena non teñen saída do mosteiro, están atrapados polas chamas. Logo hai un epílogo. Lo que pode ser diferente a cousa, pero polo menos desta escena que en plan de me cago, porque todo me ten que sair mal, xe.
No, home, tamén esta típica escena de os dous marchando da abadía, un apoiándose noutro, de fondo a abadía derrumbándose entre lume. Xa, pero lle ten que pasar algo malo. Claro, ten que saírlle mal, xa se está marchando a abadía, entón se cadra non lle importa moito. Se a abadía que arda, vamos, porque xa lle prender o lume, porque senón... Eu estaba pensando que o mellor podía haber un enfrentamento entre Perico e Frei, Pero se que Frei fose está cunha épico, Frei, pero Frei. que salisen xa, pero de antes, Ah, de vale. cando todo comenzou. En plan, En un flashback. plan, claro. E de aí é de onde lle ven toda a xenreira. Tengo unha idea. Que tal unha escena na primeira vez que se coñeceron Fray Perico e Frei, que houve aí un pouquiño de enemizade, Fray Perico marchou e vese a Frei acendendo unha candea negra. E obviamente non lle saiu ben porque estamos vendo o final. Non, claro, como que maldeciu a Fray Perico. Sí. Pero que lle saiu polo outro lado porque Frai Frei está agora ben co abade e tal, e saiulle as cousas ben, e o Frai Perico saiulle todo polo reverso. Claro, que dicir, que Frei acende unha Sí. candea negra para Fray Perico. Frei, Pero co perdón. bo rapaz que Frei, Que estaba dense. Frei non é bo rapaz, non faga lo bo, que aquí non hai un bo. No, pero que estamos non velas negras. Un círculo de máxico Tónico. A outro. Vale, bueno, dalle. Se queres chamar as forzas do mal, chama as forzas do mal. O sea, que estamos a dolor, o sea, que nos poñemos en plan, eso. Vas a sacrificar un galo ou algo? O sea, a escena é Fillo. escena é entrar, típica entrada de plan, benvido, irmão, non sei que, seguro que vais a estar moi cómodo aquí e tal, non sei que tal. Ai, sí, moitas gracias, tal, non sei cuánto, tal. E chego á miña cela, cerro a porta, entonces saco dun saco unha cera vermella, fago un círculo no chan, entonces empezo a orar mentres me fago uns cortes nos... Por favor, o cura satánico. E me pinto unha estrela na... Entonces, bueno, fago así cousas así raras e tal, entonces música de fondo, en plan, chon, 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 chon. Eu adorei. Se vos vale. A mí vale, me vale. Perfecto. Vale, pois ata aquí o acto 2. Agora toca rolar os dados que temos, o mesmo que fixemos coa táboa de declive, para facer o epílogo, vale? Entón, por exemplo, no meu caso, teño 2 brancos e 2 negros, 2 de 6 menos 2 de 6. No caso de Luís, 1 de 6 menos 3 de 6. Se vos parece, vos facelo un por un e seguimos consultando na táboa o epílogo, vale? Entón, vou comezar eu. Son 2 de 6 menos 2 de 6. Chame 2 negativos, a 2 negro. Imos aquí a táboa. Negro. 2 negro. Leo vos que depois non lees. 2 negro. Brutal. Para empezar, feridas das que nunca curan. Un ronsel de membros mutilados, explodidos ou queimados no teu camiño a un magnífico fracaso vergoñento. Despídete de todo o que che importou algunha vez. Pode que morras, pode que non. Vale, pois eu isto interpreto como que críase moi feliz Frei Ramiro co incendio do mosteiro, pero decatase de que o lume non se está a espallar tanto como el quería, te volve marcha atrás para tentar extender o lume, e sen decatarse, queda encerrado no propio incendio e morre entre gritos das chamas. Moi ben. Alabai o meu único fillo, alabai. Tamén se ha dicho un fillo un pouco tonto, Pero hai que querer igual. Vamos con Luis. Vale. 1 de 6 menos 3 de 6. Perfectamente. ¿Non? Sí.
Vale. 9 negro. Podes ler ou leo eu? Dalle tú. Vale. 9 negro. Nada do outro mundo. De volta para o comezo. Quizás teas dorido e sen branca, como estabas onte, como estarás mañá. Con certeza terás aprendido algo, porén. E para a próxima sairá mellor. Tal Para cual. a próxima. Home, se eches moi ben parado. Clarísimo. Conseguín sair daí, sen máis. O mosteiro que si arde, que si non arde, tanto me ten. Eu sigo o meu camiño, vos apañadevos. Vai para outro mosteiro ou simplemente vese como a cámara ve como se vai polo camiño e xa sabrá o que El pasa con ele. vese tirando os hábitos, pasando de mosteiros, de caxatos, de abades que lle teñen manía. Nada, el vaise polo seu camiño, olvidándose completamente de todos, pouco lle importa como quedaron. Moi ben. La Cenia. Pois... Serían 3 de 3 6 menos 1. 1. 9, Vale. 9 branco. Leo. por favor. 9 branco. Nada do que presumir. Non saiu ben, pero tampouco mal. Pode que espetases o carro, ou te deixas a parella, ou teñas que ir a Suizo, pero comparado con como acabaron outros, Home, perdiches un fillo. Bueno, Xa. tampouco quería moito. Un fillo satánico. Non, o meu fillo non era satánico, ese era o... No, o teu fillo... Sí, certo. O meu fillo acabou un pouco tolo. un pouco... O teu fillo era un pouco tonto, non era pouco satánico. O pobre non tiña internet, nin tiña nada, nin tiña amigos. Que se lle vai a facer? Non coñecía nada mellor. Que sería esa escena final? Bueno, creo que quedou como quedou. Marchei co Frei Perico por ali. Tin, por suposto, que... Bueno, o meu fillo non sobreviviu, e se sobreviviu tanto dá porque o desheredei dende o momento que me golpeou na cabeza. Eu creo que a vida do monasterio tampouco non é a miña, Creo que vou intentar buscar un traballo e empezar de novo unha vida normal, pagar os meus impostos, esas cousas. Vese cal é a tua nova vida, o teu novo oficio? Ou non se ve? Pa que? Non se ve. Final aberto. Claro. Sí. Itsumo. Ou Ai, perdón. 5 branco. Miserable. Humillarte públicamente de tal xeito que calquera reputación que tiveses que eu esnaquizada ao teu redor. Non poderás volver lembrar estes días sen ter escalafríos de espanto pola tua estupidez arrogante. O sea, en principio parece que son o que saiu mellor parado. De repente parece que estou feito unha merda. A ver como adapto isto. A ver. A ver, como era? Que era 5 negro, non? 5 branco. Cinco branco. Aquí. Miserable. Humillarte públicamente de tal xeito que calquera reputación que tiveses que eu esnaquizada ao teu redor. Non poderás volver lembrar estes días sen ter escalafríos de espanto pola tua estupidez arrogante. É dicir, que de alguma forma volveuse en contra todo isto, non? Pero tal como Humillación pública. Eu creo que te cacharon os ritos satánicos e non gustou o abade. Aí está. Aí tes. O abade non dixo no. Vale, xa sei. A escena é eu no con cara temorosa fuxindo polo medio do bosque, non se sabe por qué, e de repente ao fondo empezase a verse unhas picas e unhas e tal, e uns fachos de lume, e de repente vese uns aldeanos perseguindo en plan a polo bruxo, Moi boa. en plan que me pillaron, vamos. Tens que fuxir, sí. Buah, pois fantástico. Ata aquí a historia do noso mosteiro. Quedamos en mosteiro. Un pouco solto, pero bueno, estuve ben. Vamos a quitar así.
Pois, bueno, espero que vos prestase o sistema. Como vedes, é moi sinxeliño, non ten moita ciencia. Costoume arrancar co rollo. Logo, cando pillei o truco, pois entonces sí, pero ao principio non o pillaba, por iso me liei moito. Eu lieme moitísimo cas personaxes. Non sei se que todos tiñan un nome parecido, Perico, Ramiro, Peregrino, non sei como era outro. Ao principio non sabía se quen era o no, o sea, que non sabía que Ramiro era novicio. O sea, No, a que che fixo co abade esa sí que foi boa. Aí, esa foi boa. Sabes? O sea, non me din conta de que o abade non era unha Ramiro. Sí. O sea, era unha persoa aparte. Claro, sí. Se cadra para a próxima teño que explicar esas cousas mellor. Sí. Claro, o sea, non sabía que había persoas extra fora do xogo. Si, é que eu fixen dous, fixen o Fray Federico e fixen do Abade. Claro, por iso me liei. Foi ben xogado, que non contaba tampouco que me apareces a min pola espalda. Estuvo ben. Pois nada. Moitas grazas a vos os espectadores da Envil, Vico. Nada, vemos na seguinte. Hasta logo. Moi ben. Hasta logo. Chao. Chao.